Punto séptimo. Proposta de acordo que formula o Grupo Municipal do Partido Popular en relación á realización de certas actuacións co fin de mellorar o campo da feira. Lemos a moción. Bueno, xa non digo ler un encabezado, si, a exposición. En relación con a moción presentada no pleno celebrado o 14 de setembro de 2020 referente ao cuidado do entorno do Pazo do Cotón, vimos observando un deterioro considerable no pavimento do denominado Campo da Feira, que entendemos debe ser avanzado antes de que o seu deterioro vai a máis, sendo unha zona sensible á imaxe turística do noso concello. Por todos os postos anteriormente, este grupo municipal propón ao pleno da corporación a adopción do seguinte acordo: proceder á humanización e acondicionamento do campo da feira, valorando cal sería o pavimento máis adecuado para esa zona, tendo en conta que está situada no entorno do Pazo do Cotón. Dende o noso grupo estamos totalmente a favor da conservación do patrimonio histórico e cultural de Negreira do seu entorno. Por iso, o 6 de 3 de 2020 fixamos unha solicitud para que se nos incluíra nunha subvención de conservación e mantemento de mercado, a cal o 13 de 7 de 2020 nos damos conta de que soupemos que nos fora denegada, sin saber moi ben o motivo. En teoría, porque non temos os puntos suficientes. Seguiremos intentando acceder a todas as subvencións que saian para mellorar o entorno, non só o entorno do Pazo do Cotón, senón de calquera, como ustedes mencionan, se esa zona sensible á imaxe turística do noso concello. Recordemos todo o que se logrou ca Ponte Mocera durante o noso mandato. Por lo tanto, apoiamos totalmente a moción e votaremos a favor. Se me permite, respecto ao campo da feira, bueno, supoño que é sabedor de que o firme sí que está empezando a ter un deterioro considerable. A fonte está en completo olvido, creo que lle fai falta un lavado de cara. Respecto a Ponte Maceira, tamén lle podo decir que estamos completamente sensibilizados con ese entorno desde sempre. De feito, apostamos por varias demandas para que se fixeran ali e en concreto, bueno, pois a do campo da feira, pois eso, valorar non solamente que se pense no asfalto, sino que outras posibilidades de firme podría cometerse para esa zona. E si é certo que é a imaxe máis turística que temos do propio casco urbano, e creo que é de considerable ese cuidado. A súa resposta é que se non se consigue a subvención non se vai a arranxar ou que van buscar a subvención? Porque nos traballaremos para mellorar o entorno. Era simplemente dispuso, pues, neste caso, unha subvención que tramitamos este ano precisamente por entorno aquel, para mellorar ou para dotar o que é a instalación do campo da feira, pues, de máis zona coberta, vamos denegada, porque a Xunta de Galicia consideraba que non chegábamos aos puntos. Unha subvención de mercados, seguiremos tramitando, pero bueno, é un exemplo de que estamos mirando neste caso polo campo da feira ou polo entorno do campo da feira. O digo porque cando trouxemos aquí o tema das señais indicadoras dos lugares, vostede dixo que levaba 5 anos buscando unha subvención. Se isto vai a ser así igual, exactamente igual, e vamos a esperar 5 anos a encontrar unha subvención, o mellor o deterioro vai ser moito máis. Non sei, dixemos das señas naquele momento e priorizamos, bueno, entendemos que hai que priorizar outras cousas no tema das sinais, non por eso. Evidentemente, esta é unha subvención que sale todos os anos a de mercados, contemplaremos. Agora, con respecto... Sí, Fernando? Non, eu iba a preguntar, bueno, se non ven a subvención, non contemplarían vostedes levar nun pos? Sí, é unha decisión do equipo de goberno. Igual que o outro día, con respecto ao que estaba a falar o seu compañeiro, respecto a Ponte Maceira, que, bueno, vostedes evidentemente teñen que facer política nas redes sociais, daba esas gracias ao goberno municipal pola instalación dos cubrecontenedores. No pleno de setembro, do 14 de setembro, eu aquí se lles dixen que estábamos traballando e que se tiñamos solicitado eses cubrecontenedores, e de feito teño aquí o presuposto con data do 27 de xullo, é dicir, que tiñamos a solicitar, para que vexan que evidentemente foi unha proposta que vostedes trouxeron e que nós naquele momento se lles dixen aquí que estábamos traballando. E outro día buscando precisamente
ese presuposto o atopei para que se queren botar un vistazo, poden botar un vistazo. Non me fai falta. Respecto ao que vostede di, vostede estivo de concelleiro de urbanismo, estivo moito tempo no goberno municipal, estivo desde concelleiro muitísimo máis do que estiven eu, e xa fai moitos anos Estivo na oposición. estivo na oposición, eu tamén sigo na oposición, pero estiven fai anos, bastantes anos xa en Radio Negreira, en algunhas entrevistas a nivel particular, a nivel personal, bueno, falando do entorno, do potencial turístico que ten Negreira. O sea, un amago, porque será moi difícil, o mellor non están, será moi difícil incluso atopar as palabras que se dixeron. Pero foi unha perspectiva que xa eu plantexei fai muitísimo tempo. O mismo que vostede que fala das redes sociais, do desagradecemento, fíxense, si deixa a miña entrada, porque supoño que se referirá a eso, bueno, a propia página do noso partido, fixen un comentario respecto ao río Corzán. É algo que xa levo reiterando sin estar na miña etapa política. O río Corzán temos unhas fervencias ali moi fermosas, non lle presento como moción agora mesmo, pero sí presento como invitación a que teña en conta. Temos un potencial turístico nesa zona, temos un sendeiro que está completamente oculto pola maleza, que leva a un muiño que está ao pé das fervenzas, donde pode ir un miradoiro pequeno, algo non extraordinariamente voluminoso ou fastuoso, pero sí algo que invite a un mínimo paseo para chegarse a esa zona natural que temos tan privilexiada, e un poquinho máis abaixo, acondicionando unhas pasarelas. Eu invito ya que pensen esa madeira de acordo a un entorno rústico que vaya unha afinidade total ao medio natural. Ali abaixo temos unhas piscinas naturais moi fermosas. Non é a miña intención tampouco que eso chegue a ser un sitio de volumen de moita xente. Pero é certo que en outros lugares si os aproveitan. Podolle falar, por exemplo, no Concello de Melón, aproveitan as fervenzas do río Melón, son moitísimo máis grandes que o que temos aquí. Podolle falar, por exemplo, na zona da Corba do Caramiñar, que moita xente acude a bañarse as piscinas que hai ali no río Pedras, e temos outros moitos entornos que poderíamos estar citando. Estou totalmente de acordo. Trátase, volvemos ao mesmo, de prioridades. Vostede sabe que río arriba, no Corzán, eu como presidente dunha asociación de vecinos restaurou unha ponte en torno do río Corzán. Algo que nos gusta, a mí personalmente, particularmente, estou totalmente de acordo con que vostedes ponen. Pero volvemos ao de antes, prioridade. A mellor, ese tipo de recuperación do entorno, eso, requiere unha inversión grande que, a mellor, non se pode agora mesmo levar a cabo. Eu entendo perfectamente o das prioridades e todo o que vostede di, pero hai inversións que ao final son, se rentabilizan nun xeito turístico. E temos a explotación do camiño de Fisterra, pero eu creo que non é único. Temos un fermoso río que é navegable, por lo menos en kayak ou en canoas. Temos ese espazo, si quere discutímoslo, Non, digo que eu non me meto neso, nin en kayak nin en canoas. Era por eso. Perdone a vanidade, pero... Vostede é experto neso. Non, eu non son experto en nada. Eso controlo. Aquí ainda pode decir o mellor que estou verde. Pero... bueno, espero que non se atreva a volver a decir que estou verde aquí tal. Pero sí é certo que, ou por lo menos do meu punto de vista, o que eu estou falando é unha inversión, porque é unha inversión turística, é unha imaxe que exporte. Mira, que exporte. Nos levábamos no programa electoral, e ao mellor non estou ceñindo o punto, nos levábamos... Non, estás desviando do punto. Bueno, pero creo que é importante pensando no Concello de Negreira. Creo que é importante pensando no Concello de Negreira. Perdón, antes das 11 temos que estar na casa. Bueno, temos aí autoridade para... Temos aí autoridade. Vostedes levaban no seu programa electoral a continuación do paseo fluvial ata a curva, bueno, a desembocadura do río Barcada. Eso era algo que xa levábamos nós anteriormente no programa electoral, na etapa dos nosos compañeros que estiveron noutro momento. E nos apuntillábamos incluso a construcción dunha ponte colgante que fose desde ese sitio hasta o Picoto de San Cilio.
me sigue parecendo unha idea moi boa que vostedes a levan no programa electoral. Sí. Digo yo, Repito, estou de acordo con... digo yo porque aposte. Despois, si quere, diga que era algo que se vostedes tiñan na cabeza e que nós non. No. Pero, si volvemos á Ponte Maceira, eu teño feito moitas veces os comentarios nas entrevistas que se me fixeron. Que había moitos pequenos detalles que faltaban ali para enverecer ese sitio, polo menos que non se levara esa imaxe que temos. Bueno, estaba un pouco... E a de outras moitas todas. Sí, pero xa lle dixen... Podemos estar aquí falando... No, pero respecto, desde Ponte Maceira xa lle dixen outro día, que a imaxe de Ponte Maceira, a de cubrir os contenedores, como levábamos na nosa moción, que se estenda aos monumentos históricos, o entorno do monumento histórico, como temos no Pazo do Cotón. Pero índalle avanzaba muitísimo máis. E é que se agarre o proxecto que levábamos no noso programa electoral, que era o de Aldeas no Camiño, que era ir envelhecendo esas aldeas que pasan polo camiño de Fisterra. Non se pode facer todo a vez. Eso sí, estamos de acordo, e vostede me ten dito moitas veces, é que non é o mismo estar aí que estar aquí. Por desgraza, ou por 2 votos, non o sei. Millores. Bueno, para vostede, Claro, evidentemente. para vostede. Pasamos a votación, se te parece, vale. Votos a favor. Se aproba por unanimidade a proposta do Partido Popular. Punto 8.